Quero referirme a unha frase de Napoleón que se acude moito a ela, non? Que decía que cando se quere resolver un problema noméase un responsable e cando se quere marear a perdiz ou adiar o tema, créase unha comisión. Con esta contundencia valora o alcalde de Pontevedra a posible creación dunha mesa de traballo para abordar o futuro de Ence. Fernández Lores ten moi claro os actores que sí teñen que sentar. Vamos a poñer primeiro o Estado, segundo a Xunta e terceiro a empresa, que son os que teñen competencias para posibilitar ese traslado de Ence, se reúnan e tomen as decisións pertinentes. Non temos competencia sobre cuestións que son fundamentales para posibilitar ese traslado, que son competencia en ordenación do territorio, competencia en subvencións, utilización de fondos ou que sea para posibilitar ese traslado. O rexedor considera que cantos máis convidados haxa tamén haberá máis interferencias. Iso sí, se o convidan, asistirá. O Estado ou un ministerio que sexa nos convoca a esa reunión, eu, en principio, asistirei por cortesía a esa reunión. Pero, sinceramente, penso que se me invita a esa reunión, non empeza ben a cousa, É que insistiu o Concello non ten ningunha competencia para decidir na materia e a súa postura contra a continuidade de Ence en Lourizán é pública dende hai anos. Como Concello e como pontevedreses, non só do Concello, sino da ría, temos dereito a recuperar a ría de Pontevedra e a recuperar uns terrenos que son de todos os pontevedreses. Fernández Lores reiterou que a data máxima de permanencia da pasteira na ría de Pontevedra será o ano 2033, algo que, segundo avanzou, podería compartir a Audiencia Nacional no seu pronunciamento aínda pendente de ver a luz.